Ola, como están? Non hai 2 en 3 e por iso, despois de que a semana pasada foran inaugurados os parques infantís das prazas de Vigo e de Galicia, hoxe estreamos unha nova área de xogos. Atópase no Parque de San Roque, rebautizado agora como Parque das Ciencias Padre Sarmiento. Ademais do parque infantil, instalouse novo mobiliario e unha escultura. Entre as rúas Valle Inclán e San Roque atópase o novo Parque das Ciencias Padre Sarmiento. O alcalde Ángel Curras e a concelleira de Desenvolvemento Urbano María Pardo inauguraron este espazo verde que inclúe unha zona de xogos de 350 metros cadrados. Allí están varias guarderías, hay una línea azul, hay otra arriba, también está el Colegio de la Salle. Y es una zona, bueno, pues entre el casco histórico y estas zonas que se prestaba mucho pues a dar un servicio como es un parque infantil, ¿no? El parque infantil es un parque que tiene 350 metros cuadrados de zona de juegos. Todos los juegos que se han puesto son de integración, es decir, para niños pues, con problemas, con deficiencias auditivas, visuales, psíquicas y motrices. Outra das peculiaridades do parque é a escultura que a preside realizada en granito, ferro e resina e que representa o sistema solar cos seus planetas. É unha obra que conteña un pequeno carácter didáctico. De aí a utilización dos planetas, que son os planetas clásicos, non quixen referir a un sentido que utilizaría un físico, nin moito menos, non? Por iso está Plutón e isto, o sistema solar, o Sol, e despois que sea unha peza con moito movimento, tal. Pero tamén quería que a obra se integrase ben dentro de Santiago, non? Ademais, instaláronse 6 bancos con placas de homenaxe a outros tantos científicos distinguidos polo Instituto Galego das Ciencias. Trátase de Enrique Vidal, Isidro Parga Pondal, Cruz Gallastegui, Ramón María Aller, Antonio Casares e o padre Benito Jerónimo Feijóo. A remodelación do Parque de San Roque custou máis de 75.000 euros. Anden con ollo a hora de pisar o acelerador porque esta semana a Policía Local levará a cabo unha campaña de control da velocidade no casco urbano. O Concello sumas así a iniciativa da DXT ca que se pretende baixar a sinistralidade nas estradas e que no 93% dos accidentes mortais a velocidade é unha causa recurrente. Dende hoxe ata o domingo, a Policía Local realizará controis de velocidade na zona urbana como reforzo á campaña da DXT que está en marcha a nivel nacional e que unha velocidade inadecuada está detrás do 93% dos accidentes mortais. No casco urbano de Santiago, a incidencia é baixa a tenor dos datos da última campaña realizada en agosto de 2013. Os datos da última campaña que habíamos feito en agosto do ano 2013 é que había baixado os procedimentos sancionadores e se sancionou tan só ao 0,55% dos vehículos que se controlaron. Este é un dato moi significativo porque se ve claramente unha evolución á baixa do factor velocidade e do factor sancionable en este tipo de comportamentos. Daquela realizáronse 2.150 controis e só 12 coches foron sancionados. A zona onde máis infraccións se detectaron foi no cruceiro da Coruña. Outros puntos onde probablemente vexamos algún control son a Estrada de Noia ou o Castiñeiriño. As multas van dende os 100 aos 600 euros. E aproveitando a súa comparecencia, Luís Bello foi preguntado polo informe do Servizo de Vixilancia Aduaneira que no marco da Operación Pokémon lle atribúe posibles irregularidades na contratación duns desbroces. O concelleiro, que non quixo dar moitas explicacións, asegurou que é un asunto do que se leva falando dende hai tempo. A pesar diso, lembrou, non recibiu chamada algunha do xulgado. Ese é un informe que sale agora na prensa. Eu sempre dixen que o que quero é deixar traballar a xustiza, é algo que se fala de que aconteceu fai 1 ano e medio, a min ata o de agora nunca nadie me chamou. O sea que o único que podo decir é que traballe a xustiza e pouco máis. Os informes de vigilancia aduanera din eso, pero eu xe digo, non vou a facer declaracións sobre ese tema.
E mentres continúan os ecos do desencontro que hai uns días tiveron o alcalde e a concelleira de Normalización Lingüística. Como lles contamos, Ángel Currás amosoulle a Rebeca Domínguez o seu malestar pola súa ausencia inxustificada nalgunha reunión. Segundo a edil, todo foi un malentendido que non debería ter saído á luz pública. Tratouse dun malentendido que quedou máis que aclarado e que creo que en todo caso se debeu dilucidar no ámbito privado dentro do Concello e da relación profesional que nos vincula ao mesmo, e a relación boa de traballo e absolutamente obxectiva, como ten que ser, como sempre. Eran declaracións de Rebeca Domínguez durante a visita que fixo esta mañá ao Colexio Raíña Fabiola para asistir a unha sesión do conto viaxeiro. Trátase dunha actividade impulsada pola Concellaría de Normalización Lingüística e que chegará a 8 centros da cidade. Cústalles describir o protagonista. Un neno chamado Adán que é un... Sobre un neno chamado Adán que era ourista ou algo así, Ouribe. Pero teñen moi clara cal é a historia. E foi a Selva Negra e vi unha muller que estaba tocando piano nunhas ruínas e cando o veu foise e deixou un peine dourado. Encontrouse cunha coruxa que lle dixo que iso era dunha nena que a mataron a bruxa porque quería ter a cousa esa de ouro. Os alumnos de terceiro de primaria do CEIP Raíña Fabiola protagonizaron hoxe a segunda sesión do Conto Viaxeiro, unha iniciativa da Concellería de Normalización Lingüística que vai pola súa segunda edición. Cada día, os participantes elaboran un anaco da historia e ao remate publicarase un videoconto en formato papel e digital. A edil Rebeca Domínguez amosouse moi satisfeita co éxito desta iniciativa. E este ano ten como novidade que ao finalizar a mesma imos editar un conto para que os participantes vexan o resultado do seu traballo. Este ano ampliamos o número de sesións, vai haber un total de 16 e a verdade é que a acollida do ano pasado da actividade foi boa, moi boa, e por iso este ano decimos repetila e incluso ampliala. As sesións do Conto Viaxeiro continuarán mañá no Pío XII, o mércores en Roxos e no Colexio Rodríguez Xixirei o venres. A partir de hoxe, os espazos deportivos municipais do Concello de Santiago contarán cunha sinaléctica especial facilmente comprensible polas persoas con autismo. É o froito dun acordo entre a Federación Autismo Galicia e o Concello de Santiago, que chega a 2 días de que se celebre o Día Mundial deste trastorno o 2 de abril. Estímase que un de cada 150 nenos son autistas e que en Galicia hai máis de 2.000 persoas con esta patoloxía. Son debuxos moi simples, pero podenlle facilitar moito as cousas ás persoas con autismo e que para elas non hai barreiras físicas, pero sí outros obstáculos que teñen que superar na súa vida diaria. Y accesibles para ellos, sobre todo, es que tengan la capacidad de entender dónde están y cómo acceder a los servicios que necesitan. Muchas veces se asocia las barreras pues a una necesidad de rampa, a un ascensor, a barreras físicas, pero es que las barreras de comunicación existen y para las personas con TEA son muy fuertes. Por iso, a Federación Autismo Galicia ten en marcha un proxecto de accesibilidade pero que require a colaboración dos concellos. O de Santiago respondeu a esa chamada e xa se están instalando 560 sinais como estas nas instalacións deportivas municipais, entre elas o multiusos de Sar e Santa Isabel. O acordo presentábase a 2 días da celebración, o 2 de abril, do Día Mundial do Autismo. Este trastorno afectalle a un de cada 150 nenos, cifra que en Estados Unidos se eleva a un de cada 88 nenos. Este ano o Día Mundial vaise aproveitar para reivindicar o dereito destas persoas a ter un traballo. Para reivindicar un derecho tan básico como es ese derecho al trabajo de una persona con TEA, que pueda desarrollarse como persona y en la sociedad con todas las posibilidades que tenga. A pesar de las habilidades que tiene, muchas veces su discapacidad les margina mucho porque, sobre todo, incide en la capacidad de relacionarse socialmente.
Por certo que na presentación desta sinaléctica participaron os adestradores do Río Natura Monbus Obradoiro e do Santiago Futsal. Moncho Fernández e Santi Valladares, que recibiron cada en seu pictograma, amosaron o seu apoio a unha iniciativa que fará máis accesible o recinto no que xogan os seus equipos, o multiusos Fontes do Sar. Facemos unha parada na Facultade de Filosofía, onde xa se celebrou a segunda sesión do curso Xerardo Fernández Albor. Trátase dunha iniciativa do Foro de Pensamento Galicia Milenio, que preside Marcelino Agís. A segunda das conferencias do curso correu a cargo da catedrática de Filosofía do Dereito Milagros Otero. O programa leva por título Os Piares de Europa, Filosofía Grega, Dereito Romano e Cristianismo. O seu obxectivo é abrir unha oportunidade para pensar Europa dende unha perspectiva diferente que entronca cas súas raíces históricas, culturais e filosóficas. O curso Xerardo Fernández Albor pecharase o venres cunha mesa redonda que abordará o tema do cristianismo e a idea de Europa. Nela participarán os profesores Agustín Dosil, Eduardo López Pereira e Francisco Buide del Real. A Deputación da Coruña executará a ansiada renovación da Ponte das Cabras, que une Vedra ca parroquia compostelá de Santa Lucía. Este é un dos importantes proxectos que a institución provincial realizará neste concello da Ulla. Está previsto, ademais, a realización dunha senda peonil na parroquia de San Fins de Sales. O Pleno da Deputación da Coruña aprobou a primeiros deste mes de marzo o proxecto de ampliación e mellora do vial que une Vedra ca parroquia de Santa Lucía en Santiago. Trátase dunha importante actuación baseada no ensanchamento do coñecido como Ponte das Cabras. Agora vai consistir fundamentalmente na realización dunha nova ponte, a famosa Ponte das Cabras, e o anchamento de dita cartera e mellora dita cartera hasta o seu enganche ca Nacional 525, un tramo de uns 3 km máis ou menos. Si é certo que é unha inversión importante, de feito, creo que é a inversión máis importante da legislatura da Deputación da Coruña. Será un investimento que se achegará a 1,5 millón de euros, incluídas as expropiacións, un proxecto que supón darlle resposta a unha bella demanda do Concello vedrés. Era increíble que estando pegadiños, e máis na parroquia e na zona máis pegada a unha capital como é Santiago, capital de Galicia e cidade universal, pois a conexión era verdadeiramente tercermundista. Entonces, temos que pensar que colle un amplio eixo de población, non só de Vedra, sino incluso unha parte de Teo, que a súa comunicación con Santiago principal é esa vía, esa carretera. Outra das actuacións estrela que realizará a Deputación en Vedra é a construción dunha senda peonil na parroquia de San Fins de Sales, no lugar de Nande. Trátase dunha zona con moito tráfico, tanto de peóns como de vehículos. A demanda feita polos veciños San Fins de fai moitos anos, que ao longo de 1 kilómetro de unha estrada que é municipal, pero que ten moitísimo tráfico, pois que notaron que o centro de San Fins, que a Nacional 525, ali na Susana, precisamente xa na zona das aceras, e onde chega o bus urbán de Santiago. Por que? Porque ten moito tráfico, non só de vehículos, sino de peatóns. E non teñen sitio literal para camiñar. Por tanto, era unha demanda de fai moitos anos e que, por fin, co apoio e convenio que a Deputación, pois vamos a poder realizar. Esta obra terá un custo que supera os 85.000 euros, dos que a Deputación fará unha aportación do 63%, é dicir, 55.000 euros. Noutra área de cousas, a institución provincial financiará a compra dunha camioneta que lle dará servizo ás brigadas de vías e obras. A nivel de xestionar mellor un concello e de aforrar cartos, pois neste caso era unha inversión para aforrar precisamente cartos. Temos os vehículos moi antigos, na brigada de obras non hai ningún vehículo adecuado para esta brigada de obras, e o que se pretendía era, pois mañán temos que facer unha obra nunha determinada parroquia onde temos que ir a buscar area, temos que tal, pois non facer 5, 6, 7 viaxes, senón que nun único viaxe xa se pode buscar o material, se pode levar a esa parroquia, e mesmo a brigada viaxa nesa pequena camioneta. A isto haberá que sumarlle a aportación do POS, o Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, que irá destinado a cubrir gasto corrente e tamén a eliminar as fochancas de ducias de estradas. Parte se destina a gasto corrente e a unha parte, neste caso, a
asfaltados e bacheos, porque despois de 2 invernos duros que levamos, sobre todo este último, creo que non só nos Vedras, sino que todos os concellos vamos a tener unha gran parte dos fondos que temos a reparar as pistas e a bachear as pistas. Carlos Martínez non dubida en defender o papel que ten a Deputación para os concellos máis pequenos. O alcalde de Vedras salientou non só o gran investimento que se fai para obras, senón tamén a axuda que presta a institución en trámites como a recadación dos impostos municipais. Botámoslle xa un ollo á nosa axenda cultural. E da man de Meteo Galicia coñecemos de seguido as previsións do tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia seguirá mañá baixo a influencia dunha borrasca que nos deixará ceos parcialmente cubertos con chubascos máis frecuentes na metade sur. As temperaturas mínimas subirán de xeito moderado, pero as máximas manteránse sen cambios. O vento soprará do sur entre frouxo e moderado. O mércores será unha xornada inestable. Os ceos alternarán nubes e claros con chubascos treboentos máis probables pola tarde. Os ventos serán frouxos do sur e as temperaturas manteránse sen cambios. Nos xoves os ceos estarán parcialmente cubertos con posibles chubascos sobre todo na metade leste. As temperaturas non cambiarán e o vento soprará frouxo do noroeste. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chubascos e ventos moderados do sur pola mañá e do suroeste pola tarde. A temperatura máxima manterase en 15 graus e a mínima subirá ata os 10. Pro mércores agárdanse ceos anubrados con chubascos pola tarde. Os ventos serán frouxos de dirección variable. A temperatura máxima manterase nos 15 graus e a mínima baixará ata os 6. Nos xoves os ceos alternarán nubes e claros, pero non se agardan chuvias. As temperaturas manteránse sen cambios e os ventos estarán prácticamente en calma. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí as novas doxe, non se movan, que regresamos nun minuto co preguntoiro.